Ola a todas, benvidas a unha nova intervención no Flip 2021. Eu son Arantxa Nogueira e teño o prazer de moderar esta mesa redonda ou este encontro sobre poesía, sobre intervención poética. Teño o meu carón a tres voces, penso que moi recoñecíveis da nosa literatura, da nosa poesía en particular, pero por se alguén non as coñecese, vou facer unha pequena presentación de cada unha delas antes de pasar a facerlles unhas preguntiñas e que poidamos debatir e falar ao redor da poesía. Comezando pola miña esquerda, que sería a vosa dereita, supoño, temos a Carlos da Aira. Carlos alaricano, cousa da que está moi orgulloso, leva moitos anos escribindo, nas súas intervencións poéticas gosta de rachar cos esquemas, de realizar actos performáticos, cousa que puiden experimentar como público. En moitas ocasións, mesturando poesía e música, formou parte do Comando Esbardalle, coordina o Poema Agosto, o Festival Internacional de Poesía en Allariz, e tamén o Ponme un Poema, que é unha ruta poético-gastronómica moi interesante, e ademais ten gañado diversos premios, como Cidade de Ourense, o Lueiro Rei, o Poetry Slam Vigo, en fin. Continuando ao lado de Carlos da Aira temos a Emma Pedreira. Emma Pedreira leva máis de 20 anos publicando poesía e acadando numerosos premios, tanto en poesía como en narrativa, aquí na Galiza e tamén fora. Ten participado en moitísimos recitais e festivais poéticos, que organizou na Coruña o Libros a Monte. Como curiosidade, hai un documental sobre a súa obra, o Desenfreo, que fala sobre a súa traxectoria e foi elaborado por Daniel Chapela e Beatriz Pereira, e aínda que non quero facer spoilers, traballa tamén con diferentes formatos de creación. Por último, a persoa máis próxima á miña esquerda é Carlos Negro. Carlos é poeta e profesor de Lingua e Literatura Galegas, ten acadado premios como Xoán Carballeira, o Victoriano Taibo, o Filbergar Vilariño, e participado en festivais como o Festival de Poesía do Condado, en proxectos colectivos como Negra Sombra contra a Marea Negra, e destaca principalmente nestes últimos anos a súa vontade por achegar a poesía a un público máis novo, máis mozo, con obradoiros, recitais e obras como Aplicación Instantánea coa que acadou o premio Jules Verne. Con esta pequenísima presentación de cada unha delas, das que podría dicir moitas máis cousas, imos dar comezo á mesa redonda, que o que interesa é que elas falen. Se vos parece, vou facer unha pregunta introductoria, non? Que dé a pé a falar do que nos apeteza un pouco o respecto da intervención poética. Se vos parece, comezamos con Carlos, aínda que despois de cada unha das vosas intervencións, por suposto, se xorde o debate, iso sería estupendo. Así que, Carlos da Aira, se te parece, comezamos contigo. Quería preguntarche un pouco como chegaches a poesía, pero sobre todo, en que momento comezaches a concibir a poesía como algo que vai para alén do texto escrito, non? Te achegaches a diferentes xeitos de facer. Pois, a primeira pregunta tiña preparada. Non, a primeira pregunta moi sinxela de responder, porque é a pura realidade. A miña poesía, máis que achegarme a ela, chega a min da voz da miña nai. Eu, dende que teño recordo, dende que teño memoria, eu nacen en Euskadi, eu non estaba na emigración, ata que tiña 9 anos, vivín en Euskadi, ainda que viña de vacacións a aldea, a niña, a Galicia, etc. Pero os meus pais estaban na emigración e foron uns pais morriñentos. E ademais moi interesados e moi seguidores sobre todo de Rosalía de Castro, Fuxan os ventos, toda esta xeración que empezou a musicar os poemas de Rosalía, non só de Rosalía de Castro, sino de outros poetas, pero como Fuxan os ventos, como Roda, como Saraiva. Entón, os meus pais, non só a miña nai nos cantaba as cancións de Amancio Prado, naquela altura, que eran as máis famosas de Rosalía de Castro, sino que nos recitaba poemas, e tamén sempre íbamos en coche ou cando estábamos en casa había moita música desa morriña, pois, e aí viñan todas as cancións e todos os poemas musicados, pois, de Fuxan os ventos, da Roda, etc. A primeira maneira de chegar á poesía xa é a primeira memoria que teño.
Despois xa máis adiante, creo que foi no instituto, en primeiro ou en segundo de BUP, co gallo dos maios, pois eso, que empezas a facer as coplas, non? E a partir de aí vin que se me daba ben escribir pois cuartetos, escribir coplas, gustaba. E a partir de aí creo que nunca deixei de escribir, con máis ou menos frecuencia, pero nunca deixei de escribir. É verdade que despois, e aí ven a segunda parte, cando realmente empezo a sentir que a poesía vai formar parte principal da miña vida é cando eu volvo, despois de moitos anos de estar fora de Galicia, en Euskadi, en Segovia, sobre todo en Galicia, en Cataluña, perdón, que estuve en 13 anos, volvo para a Coruña no 2011, aí coñezo o Comandos Bardalle, que é un, non sei como definirlo, pero é como un comando, un grupúsculo totalmente anárquico e anarquista de poesía e de intervención poética, e comenzo a flipar con eles a recitar por todos os bares, en bibliotecas tamén, no Centro Cultural de Monte Alto, por exemplo, e aí empezo a ver que realmente é unha vía de aplicar a poesía e a paixón escenográfica, digamos, a miña vida. Aí empezou. Interésame porque, bueno, tamén son de Ourense e o tema dos maios é como moi localizado xeográficamente, así que venimos seguir con Emma, vouche facer a mesma pregunta. Como chegas á poesía e, sobre todo, en que momento ou por que comezas a concibir a poesía como algo que vai para alén do texto escrito? Pois eu sempre digo máis ou menos o mesmo, que eu son unha lectora moi seroria, empezo moi tarde na miña vida a ler, pero xa escribía antes. Escribía como unha necesidade de sacarme do medio, do ambiente familiar, que era un pouco, bueno, non era moi bo, e por non levar un diario escrito, tampouco son moi estricta escribindo, pois debí empezar a escribir algo parecido a versos ou a poemas, ou algo así. Pasaba un poquito tamén como lle pasaba como contou Carlos, ¿no? Que tiña unha boa movimenta, unha boa que tiña sempre uns textos de Rosalía, de Curros enriba da mesiña, e que de vez en cando sacaba e os lía, e que ás veces mesmo nos cantaba e que se emocionaba, e que era das poucas veces que escritaba falar galego, porque eu criei na miña casa criáronme en castelán, entón para ela a poesía era unha maneira de volver as súas raíces lingüísticas, as súas raíces fondas na terra da Arzúa, pois sacando aqueles poemas. Entón, mesturando o que eu facía, despois a música que eu escoitaba, a música que non tiña nada que ver con Fuxan os ventos, ou coa roda, coa queira, con todas estas formacións, porque non era o habitual na miña casa, pois chego un día a escoitar a Radio Futura, que sacan un poema de Poe, ese Annabel Lee, que a min, de repente, cando vexo nun videoclip, vexo esa performance, que me pareceu aquel videoclip tan gótico, con esa estética tan bonita e ao mesmo tempo tan mortuoria, que te desa aqueloutra, non? Que dixen, a poesía é isto, non? É a mestura de isto tan bonito e de isto que che deixa a algo un pouco podre, non? Tamén. E collín unha teima de buscar en todas as bibliotecas, en todas as librerías, ese poema, e lelo unha e outra vez ata aprendelo de memoria e tratar de imitar de alguma maneira. Entón, esa foi creo que os primeiros contactos que tiven coa poesía. E tamén con esa outra forma de facer poesía que foi o videoclip, non? Do que falaba. Para mí o visual e o escrito ten moitísimo que ver porque cando lemos facemos unha imaxe propia na cabeza. Non só na narrativa, senón cando estamos lendo un poema, viaxamos ese lugar, viaxamos esa paisaxe, mergullámonos nesa sensación e estamos creando como unha recreación desas letras, dese conxunto de palabras dentro da cabeza, e para min a expresión visual, a expresión que vai máis alá do papel ou do escrito do libro, empeza a facerse xa interesante, pero aquel momento non sabía como facelo. Interesante. Nos hai varios puntos de encontro tamén. Carlos Negro, mesma pregunta, como chegas a poesía e cando ou como comezas a concibila como algo para alén do escrito? Moi ben.
Pois mira, eu creo que hai un dobre nacemento, non? Hai un primeiro... Eu chego relativamente tarde tamén a poesía, porque era máis lector de narrativa. Entón, na adolescencia lía moito, pero lía narrativa, non lía poesía. Pois para mí a poesía é como un acontecemento máis relacionado coas vivencias da universidade, do descubrimento de Santiago, por exemplo, tamén da convivencia con persoas como o meu veciño e amigo Celso Fernández San Martín, porque chegamos a vivir xuntos un ano no Pombal. E entón xa era un narrador oral, xa era un poeta que estaba empezando. E tamén ten que ver co ambiente este de letras de cal, un poquinho que tamén era o primeiro momento que tamén trataba de levar o regreso da poesía aos pubs, aos bares, e a presentación do primeiro libro xa foi unha xira así por Galicia, por sitios que tradicionalmente non estaban asociados á poesía, fora sempre das librerías. Entón, ese foi o primeiro nacemento, non? A finais dos 90, nese ambiente un pouco de letras de cal que era moi, bueno, moi aberto e moi tamén, en certo modo, divertido, non? Porque era unha busca de recuperar un pouco o prosaísmo, unha naturalidade na linguaxe, non? Que era un sinal de identidade dentro da variedade de propostas que había, non? Eso foi quizáis o primeiro nacemento poético. O segundo, eu sempre digo que é cando empezo a escribir maquinaria, que é poesía juvenil, non? E ese libro para mí foi un punto de inflexión, porque era un libro que non sabía, non tiña nin idea de como ia funcionar, porque era unha poesía moi pensada para o recitado e para un público juvenil falando de coches e de rallies en poesía. Entonces, bueno, foi como un acontecemento e a min exixiume, cando ese libro saí, exixiume reformularme como presentar ese libro e como leválo ao seu público, non? Claro, eu non podía concebir un libro así como chegar a un instituto e lelo sentado, ou lelo só co libro diante, non? En plan, aquí ven o poeta a lervos un libro de poesía. E iso fíxome reformularme toda a relación coa linguaxe oral, coa posta en escena do poema, de pensar no outro lado, de dicir, cando eu estaba no instituto, viña un poeta e che daban unha chapa de conferencia e che decían todo, eu ti ali no fondo, e eu pensaba nestes alumnos que están no fondo así. E digo, pois teño que conquistar a eses alumnos, non? Sobre todo alumnos, porque era moi masculino ese libro. E iso fíxome, pois, replantearme desde levar unha maleta, levar coches, facer pausas dramáticas, todo tipo de elementos que ao final creo que é do que imos a falar, non? De que a poesía ten unha parte de indagación persoal, que moitas veces ten que ver cos propios libros, e coñecemento, autocoñecemento, pero tamén ten unha parte desde a Idade Media, non? Desde a poesía de comunicación e de socialización. E esa parte de comunicación e socialización descubres que é tamén poesía e que é imprescindible, non? Moitas veces, sin negar, evidentemente, a parte do libro, da lectura silenciosa, de todo o que queiramos, non? Do libro clásico, pero creo que esa parte comunicativa da poesía sempre existiu co colectivo Rompente, existiu con Reixa nos 80, non? Existiu na Idade Media, existiu con Rosalía cando fai Cantares, que é un canto. A ver, o primeiro poema é un canto. Cantares gallegos, pois é cantar, non ler. Non son lecturas gallegas, son cantares. Entón, creo que é redescubrir esa dimensión pública, comunicativa da poesía e despois levala ao teu terreo, claro. E vas aprendendo. Non naces sabido, non? Toda a poesía, porque non tiña ninguna tradición oral na casa, salvo a da miña parte paterna, da golada, que si contaban historias, así, pero máis esta narrativa oral de sobremesa. Pero non, eu non era un neno de aldea, en ese sentido, non? Era un neno de vila, tamén educado en castelán, como dixeches ti antes, non? Pois, pareceme lindo que todas falarse desta oralidade dun xeito ou doutro, porque a miña segunda pregunta ia un pouco dirixida cara aí, xa Carlos foi facendo a introdución dela, non? Que a poesía galega, como sabemos, ten unha dilatada historia de relación coa oralidade, pois precisamente, na Idade Media e posteriormente, sexa en lugares máis literarios ou extraliterarios, non? En diferentes contextos, en diferentes institucións. Entón, eu querería que dende a vosa propia vivencia, que son distintas, porque ademais
xa son esas pequenísimas presentacións que fixen de vos, xa se pode ver que podedes ter experiencias en diferentes ámbitos, no que ten que ver coa poesía oral, que nos contásedes como experimentaxe desas últimas décadas na poesía galega a nivel de intervencións poéticas para alén do papel, que destacaríades? Que vos marcou a vos? Carlos, comenzamos contigo de novo, se te parece. Bueno, vou falar da última década, realmente, porque, como dixen, volvín para Galicia despois de moitos anos no 2011, e si é verdade que a miña arribada a poesía galega produces a partir de aí, ainda que eu seguía tendo contacto, digo a poesía galega moderna, contemporánea moderna, bueno, moderna. E eso, ainda que tiña algún contacto, evidentemente, pois escoitaba a Reixa a través dos Resentidos, entón tiña ese coñecemento, pero sí que, estritamente na poesía, non tiña o meu foco posto, entón, si na música, e a partir de aí tiña ese contexto, pero, entón, para empezar, eu vou falar da última década, porque sí que coñezo despois toda a bagaxe que ven de atrás, pero esa chegada fago a posteriori, non a fago ademais en primeira persoa, non a vivo en Galicia, pero coñezo despois. Entón, esta última década, para mí foi como nacer en Galicia, nacer non, digamos, como chegar ao instituto, saber que me gustaba a poesía, que me atraía e empezar a interesarme, e a partir de coñecer todo o que ven de atrás. Digo isto porque o meu caso é especial, eu non nazo aquí, non me crío, o sea, críome aquí a partir dos 9 anos, pero aos 18 volvo a marchar. Entón, neses 9 anos non é realmente cando tú estás aí a buscar a poesía, non? Nesta última década, como dixen, eu coñecín o Comandos Bardalle, e a través do Comandos Bardalle coñecín a parte máis anárquica, a parte máis punk da poesía. Coñecín os espazos máis alternativos, eu creo, e máis underground de Galiza, e estou moi contento de coñecer eso, ademais de primeira mão. Fixemos xiras, como decías antes, a xira por Galicia, que supoño que naquele momento sería algo impensable, non? Facer unha xira de presentacións por Galicia. Nos collemos unha furgoneta e un coche, e fomos ata Sevilla, pasando por diferentes sitios, recitando nas prazas, recitando nas rúas, en centros sociais autoxestionados, ocupados, etc. Durante eses anos tamén o fixemos, foi unha experiencia potente, pero tamén o fixemos en Compostela, fixemos evidentemente na Coruña e en todos os centros sociais autoxestionados que podíamos ir e que nos chamaban. Eu, a partir de aí, empezo a coñecer non só esa parte, senón na Coruña, por exemplo, a través do centro de veciños de Monte Alto, por diferentes presentacións que hai, empezo a coñecer a xente como Teresa Ramiro, a mariscadora poeta, digamos, a Xosé Iglesias, a xente que está, a Xosé Vázquez Liste, xente que está nun movimento de poesía moi de base, porque non teñen ninguna pretensión. De feito, Xosé Iglesias despois é coñecido xa como outro poeta do mar, do século XXI, pero aí hai moitísima xente, Teresa Ramiro é outra xente, a través de Xurxo Souto, sí que se fixeron máis popularmente coñecidos, pero están nunha poesía moi de base, moi horizontal, e con poucas pretensións de canonizar nin nada disto. E despois, moi a través dos festis, porque eu son moi festivaleiro, como sabes, pois coñezo a xente como León Remecáfano, que para min é outro referente da intervención poética. Coñezo o Festival dos Eidos no Courel, que me parece tamén algo espectacular. Hai que reivindicar máis esos festivais de interior. Sí. De interior e afastados porque podería ser de interior, pero ser nas Burgas, pero non ata o Caurel. E para min hai, despois está o Festival de Poesía do Condado, que creo que xa estivemos todas,
pois para min é outro punto de referencia impresionante. Sí que é verdade que teño unha relación de amor-odio co Festival de Poesía do Condado, porque para min é máis un poesía de música, de rock, bueno, de música que ademais leva a poesía. Pero, bueno, ese é outro tema, non? Pero sí que se produce uns encontros, unha conexión e, sobre todo, unha potenciación da poesía que non se coñece, que se coñece en poucos festivales, non? E toda a xente que pasaste por aí, bueno, para min, chegar ali hai 2 anos foi brutal, non? E foi unha honra que me chamaran, porque é este sitio que pensas, Dios, eu tamén quero estar aí, non? E ver todo eso desde dentro, xa pode ser fora. Para min toda esta década foi, bueno, e aparte que a vivín moi intensamente porque todo veu rodado. Despois veu xa o do poema Agosto, coa relación coa Fundación Vicente Risco, e xa veu todo moi en avalancha, non? A partir do poema Agosto, sí que evidentemente, cando coordinas ou dirixes un festival, o primeiro ano é unha cousa que sabes que pode ir ou non pode ir para adiante, pero cando xa é o segundo, o terceiro, empezas a coñecer a moitísima xente, empezas a ter uns contactos que xa non son buscados, sino que chegan e que son moi naturalizados, e a partir de aí empezo a coñecer moita xente, moitas actividades que fan que para min toda esta década sexa impresionante a nivel de actividade e de intervención na poesía. Para min esta última década foi brutal, brutal. Sen quitarle todo o mérito aos 80, que tamén os coñecín naquele momento que era máis adolescente, o tema do, bueno, de Vigo, da movida viguesa, dos 80, 90, vale, dos 80, 90, e todo o tema de rompente esta xente. Pero para mí na última década está sendo moi potente. Outra cosa que teña tanta publicidade, o que haxa que esperar outros 10 ou 20 anos para verlo en perspectiva. Claro, para que se lle perspectiva. recoñeza que adoita pasar, sí. Emma, que nos contas ti? Pois eu quero poñerme no ano 96 nesta mesma cidade, no que chamaron o Encontronazo de novos escritores, o sea, en masculino, que se anunciaba aquí das cousas. Ia ser un encontro, pero foi un encontronazo, porque ali estaba xente como Xeroneira, como Ferrín, e de repente a familia día aquilo tan famoso de matar o padre que era en Calviva, e de repente todas dixen, hostia, más. A ver, que pasa aquí? Entón, pois esta xente que para nos eran referenciais, mestres que estaban ali, aloxouse, lóxicamente, sentíronse ameazadas de alguma maneira, e nos demos, pois a empezar a facer cousas. Primeiro de todo, empezamos con unha década de colectivización, non? O que dicía Carlos, como desgardalle, pois estaba o Batallón Literario da Costa da Morte, estaba o colectivo Milladoiro, estaba o colectivo Ollai, aquí estaba lendo Cófito, había moitísimos grupos de poetas novos e novas que cargadas, non, de sacos de cal para matar toda esa vellice de alguma maneira e renovar todo un pouco. Tamén para leválo a espazos diferentes, non? Para baixar esas elites dos lugares onde hai unhas siglas, onde hai un parné institucional e todo isto, e íamos aos bares e cambiábamos poemas como hai unha entablada, sonetos por cubatas e estas cousas. E cobrábamos a euro o poema, e, bueno, foi moi divertido. De feito, pensábamos que estábamos democratizando, de alguma maneira, a poesía. E tamén fixemos iso de ir polos lugares onde a poesía non entraba outro tipo de cousas como a música, que tiña máis regandixas, non, polas que jugarse. E recitamos en moitas casas ocupa, en moitos centros autoxestionados, tamén en lugares xestionados polas institucións e que ao final non sabían a quen estaban chamando e acababan cabradísimos, estas hippies, estas puntadas que estaban aquí. Entón aprendimos a facer ter unha dobre faz, moi boas e moi ben comportadas e moi cruzar as pernas e ser cookies, pero por outra banda de ser bandarras ás veces, de ser un pouco máis comprometidas e un pouco máis puncarritas nese sentido, e levar a poesía a unha nova experimentación. Recitamos en mercados,
paramos buses para recitarles a xente dos autobuses, pitábamos nos pasos de peóns, eu que sei, hemos feito grandes gamberradas pensando que estábamos democratizando o feito poético. Despois, hai outra a década seguinte, esta foi a década dos 90, onde de pronto hai unha inclusión, non, de mulleres que, oi, Dios mío, empezamos a falar dos seus corpos, da súa sexualidade, do seu útero, dos seus líquidos íntimos, e de todas estas cousas. E foi un escandalazo, pero ao mesmo tempo pois, foi unha experimentación, e foi unha ruptura. E despois houve unha tregua, eu creo que alrededor de 2000, que pensábamos que todo ia petar de alguma maneira, fixemos un impasse, e creo que todas nos reinventamos un pouco, non? E a partir de aí, cada quen, creo que se desfixeron os colectivos, non? Cada quen empezou a actuar un pouco por solitario, a aprender, a buscar as súas referencias, empezaron a pechar e, bueno, empezamos a medrar e a ser menos adolescentes e posadolescentes, empezamos a facernos adultas e a frecuentar outras compañas e a responsabilizarnos un pouco do noso discurso e, sobre todo, da nosa raíz. Empezamos a traballar, a ter estudos de nivel superior e, entón, volvémonos un poquinho máis serias. Eu xa pasado todo iso, volvo a eses 20 anos atrás dos encontronazos que me volven entusiasmar e que volvo a pensar que esas intervencións son as que realmente pagan a pena. Os festis, ir aos lugares alternativos, volver aos bares, que a poesía ben vaya unha cervexa, un cubata, un libro que se intercambie, unha camisola, eu que sei. Eu creo que a poesía, parte do libro, ten que ser acción e ten que despertar a eses estomballados da última fila, tanto entre alumnado como entre todas esas persoas lectoras, só lectoras de poesía. Creo que se nos está escapando un gran público no público escoltante, no público auditivo, ¿no? Que non quere comprar un libro de poesía porque que non le entiende e tal. Pero cando escoita, recoñece que hai algo que lle está chamando a atención, que está tirando por ela. E aí é onde creo que estamos empezando, ¿no? A investir moito esforzo, como dicía Carlos antes, pois levando elementos que chamen a atención, maletas. Eu vin a Carlos aí un poquinho levando caixas, zapatos, luces. É fascinante porque de repente hai unha atención e hai un interrogante de dicir, que me estás contando, que me vas contar e por qué? ¿No? E que vai fora do libro. O libro é moi grande, o libro despois levalo para casa e é como recordatorio desta boda que estiveches, que pasastes tamén, pero e o que podes volver, pero esa experiencia tan íntima e tan repentista desa performance e deso que desborda o libro, para min, neste momento, o mellor, de repente, volvo a unha mellorca barbuda que me encontro coa xuventude e digo, Dios, pois iso é o que me interesa, polo que creo que debemos apostar neste momento. Faime gracia porque me lembra cando vas a un concerto dun grupo así que non coñeces moito, porque celebra un amigo, ou que sei, bueno, cando había concertos, e a mellor te sabes unha, dúas, e o concerto che encanta tanto que cando saes mercas o disco, mercas a camisola, queres escutar todo ese grupo, non? Un pouco ese impacto, Pero non efectivamente. se sabe tan ben. Despois escoltar en casa e Claro, logo dixen, faltame o directo. Efectivamente. O directo é o directo. O directo é o directo, Sí. como estamos aquí. Que non hai cortes. Carlos Negro, contanos ti, por favor. Van saindo cousas moi interesantes, non? Se queres logo comezamos ao revés, para que non haya... No, dame igual. Agravio No, comparativo. que va, ao contrario, que eu estou moi a gusto escoitándolos, ademais. Porque sacastes temas moi interesantes, desde a oralidade, desde eses festivais alternativos, o Condado sempre foi un referente, non? Ese de levarla a calquera sitio, a poesía, de sacralizarla. A fin de contas, eu creo que o libro sempre vai estar aí. É dicir, ao libro sempre podemos volver e non pasa nada. É dicir, eu creo que sempre vai haber unha canle
de poesía para a lectura silenciosa. Sexa no formato que sexa, sempre vamos a necesitar a lectura silenciosa, pero, alén diso, necesitamos eso, sentirnos vivas e sentirnos acompañados e sentir que rompemos algo na comunicación, no momento e na espontaneidade. E aí creo que sempre que haxa unha reflexión previa e un momento de investigación, porque non creo tampouco na espontaneidade absoluta, creo que a espontaneidade ten que estar moi preparada para que teña un efecto poético. Non creo tampouco que esbardallo libremente, non creo tampouco que todo teña que ser batallas de galos e cousas así moi improvisadas. Creo que tamén a espontaneidade pode ser un artificio interesante, non? E aí entran a mellor elementos para teatrais, incluso, non? Entón, así, facendo un poquinho de memoria de cousas que me interesan, por exemplo, eu creo que, e agora vou me sair un poquinho mellor do esperable, creo que Yolanda Castaño, en certo modo, foi moi profesional en crear unha imaxe de poeta e de escenificar unha imaxe. E creo que iso é moi importante, non? Porque rompía tamén con prototipo de poeta mellor comprometido, masculino, moi de partido político, non? E ela, unha actitude, primeiro, de reivindicar a profesionalidade, que me parecía algo moi interesante, de que os poetas tamén comemos e merecemos cobrar. E tamén parece moi interesante esa actitude de construirse unha imaxe poética, non? E que ela podía xogar incluso a rompela ou xogar con certos estereotipos sobre a súa beleza, sobre a non súa beleza, pero por detrás había toda unha reflexión e unha preparación poética moi interesante. E creo que ás veces non se lle recoñece eso, porque, claro, se confundía un pouco coa imaxe da frivolidade, de certo esteticismo erótico, que tamén as editoriais xogaban con eso en determinado momento, non? Creo que tamén a vos quixeron meter no grupo das chicas guapas que ahora venían a vender poesía, non? E eso, claro, era tremendo, pero era unha etiqueta comercial que en un momento dado se usaba. Era web. Iso daría era web, bueno, sí, non quero dicir que se acabase iso, pero bueno, creo que nos 90 eso, Yolanda Castaña soubo xogar aí, nese límite, e rompelo, e leválo ao seu terreno. Creo que quería recoñecerlle eso. E a mí, cousas que me interesaron, pois, interesoume, por exemplo, neste sacar a poesía do libro, interesoume moito que fixo sempre Antón Lopo, os seus espectáculos de lampíricos, este tipo de poesía teatral, performance, porque creo que aí estaba un proxecto artístico integral, ¿no? Interdisciplinar, música, danza, teatro, palabra poética, e creo que nese sentido Antón Lopo marcaba un camiño moi interesante, e marca, ¿no? Ahora menos quizás, pero hai uns anos que creo que marcaba un camiño moi interesante para a poesía sacada do libro, non? E Antón Lopo me pareceu un referente. Pareceu un referente tamén, xa máis no ámbito escolar, pois levar o leo ao instituto era, como decir, vamos a rachar con todos os esquemas. O a Saura ao lado. Por esa actitude punk, non? Esa actitude tamén me parece moi interesante, porque creo que no seu caso é moi natural e nada finxida. Non me interesan os punks así de deseño que levan a camiseta dos Ramones porque lle venden en Zara. Pero no caso do Leu sí que é unha actitude auténtica e cando te vas a un instituto e pues, ao profesorado que pode dicir isto que é, non? E desde logo o que fan María Lago, Lucía Aldao, creo que me parece tamén un proxecto moi interesante porque conseguiron ese equilibrio, non? Entre unha certa comercialidade, pero ao mesmo tempo de repente meten o poético así como de tapado entre esa especie de humor irónico, non? Esa especie de xogos continuos, pero ao mesmo tempo están como facendo unha antoloxía poética de textos e están facendo gozar a moita rapazada da poesía, non? E de sair con un bo sabor de boca. Me parece unha maravilla, non? Eso que chega no instituto e ves a xente de 15 anos ríndose, facendo versos, xogando a un bingo poético, cantando versións, aprendendo a poñer os pronomes en galego con poema. Iso parece moi doado e non o é. É moi complicado conseguir ese tipo de enganche emocional co público. Por iso, para mí, máis alá da técnica que usemos imaxes, que usemos teatro, que usemos só poesía oral de improvisación, creo que o importante para mí e o que fui descubrindo nas múltiples viaxes que fixen polos institutos de Galicia é a necesidade do, como vos diría, da sensualización da poesía, é dicir, a poesía son os obxectos que levas.
é esa maleta, é o que sacas, é un caramelo que regalas, é unha onza de chocolate, é un coche que ten música, é pois subirte a unha mesa nun determinado momento, é sentarte con eles e sacalos nun momento dado a que interveñan. Non sei, é todo eso que é máxico e que ten que suceder no momento, pero que ti tens que levar moi preparado. E entón eu creo que eso todo acaba creando un marco para que a poesía saia do libro e ao mellor despois vendes o libro, porque ao mellor, ao final, algunhas dese público, pois, sí chega a un libro de poesía. E sobre todo eso, quitarlle a trascendencia solemne que ven marcada pola tradición histórica do canon, non? De que ven un poeta e o libro de texto, non? E os rostros, como decíamos antes, os barbudos, non? Os rostros da tradición poética, que además no libro de texto nunca chegas a actualidade, entón nunca ves mulleres. Entón, claro, eso é o que decíamos en Nova. As poetas están vivas, son novas e case teñen a vosa idade, non? E eso creo que é eso sí que é unha intervención aposta, non? Cando, desde o punto de vista de docente, non? Eu sempre digo, teño que levar xente nova, xente que rompa os esquemas e que non, ainda que non teña libros, pero porque esa é a aposta, non? Romper ese marco un pouco do fetichismo, da tradición, do libro, do comentario de textos, non? E non, todo o demais é o que realmente importa na poesía cando queres que chegue aos públicos que non son especializados. Para que sexan especializados chega o tempo, creo. Entón, bueno, non sei. Eu tirei por aí, por eses marcos. Non, é que te estaba escuitando e escuitándovos ás tres, non? Pensaba que pese os anos, que non son tantos, pero que nos poden separar, e eu, que xa non son tan nova dentro do que lle chaman as voces novas, non? Non sei ata cando te chaman nova, pero, bueno, eu deixome chamar, seguimos facendo as mesmas cousas, non? Pensaba en que teño presentado libros con Carlos e con Ana Figueiredo, que está por detrás das cámaras neste flip no Moucho, que é unha cervexería de Ourense, e me seguen preguntando cando me fan entrevistas que por que a poesía nun bar e non nunha libraría ou nun sitio institucional, sigo flipando coa Celda ao lado e dando obradoiros de poesía nos que as rapazas de 20 anos flipan coa Celda ao lado, quero dicir, que necesario é aínda facer todo ese labor. Ao final, tamén nos unimos niso, é dicir, me vía totalmente reflexada e tamén a xente máis nova que a mí en todo isto, en que seguimos facendo esas cousas, non? Quería sair agora un pouquinho, se vos parece, do puramente oral, porque quería que nos contasedes un chisco ao respecto doutras formas de poesía, doutras formas de arte, de creación, pois que vos podedes mesturar a poesía, ou incluso saírvos do que é o formato clásico de escrita solitaria, non? Tiña por aquí apuntado un pouco que como sabemos, pois as intervencións poéticas non sempre son meramente orais, senón que xa falaches un pouco de videopoesía, de música, de collage, non? Obra plástica, formas de creación comunitaria que tamén existen. Contádenos un pouco a vosa experiencia, como chegades a traballar con outros, non só con outros formatos, por aí anda o gato do que vos falei, está, xa vos dixo. Como chegades a traballar? Ven con outros formatos, ven con outras formas de facer poesía que non sexan, digamos, as canónicas ou as tradicionais, nalgúns casos a traballar con outras artistas, non? Porque sempre falamos da escrita como algo totalmente solitario, non sempre é así, aquí temos casos, de organizar encontros nos que estamos en contacto con outras poetas. Contádanos un pouco. Seguimos co... Seguimos, sí, bueno, teño que dicir que no meu caso o primeiro festival de poesía onde recitei foi o Poema Agosto, convidada por Carlos Daira, así que tamén lle teño especial agarimo. Pois... Eu comezo directamente, de feito, a facer todo iso, porque eu publico o primeiro libro, Pólvora, no 2018, cando levo 6 anos, porque no 2011 ainda non empecé ainda non coñecera, pero no 2012 sí, pois 6 anos
Botei 6 anos facendo poesía oral, e xuntando poesía oral con performance e con calquera tipo de conexión con calquera outra arte ou performance. Non? A primeira vez que eu fago algo propio meu, non como colectivo, onde aí sí que xogábamos moito, por exemplo, co teatro. Porque eu recordo nos centros sociais xogábamos co Teatro da Oprimida, pero non só co Teatro da Oprimida, senón tamén un xogo que a min sempre me pareceu fascinante, que chamaban o Teatro dos Libros, se non me equivoco, xa o facía os Bardalle cando eu cheguei ali, e era simplemente, pois, había unha morea de libros, pedíanse voluntarias e voluntarios, 3, 4, 5, propúñase un tema ou unha obra, a caperuchiña vermella, e cada quen escollía un libro, e ese libro de aí tiñan que sair os diálogos. O sea, tiñan que escenificar a caperuchiña vermella, pero calquera cousa que dixesen tiña que sair do propio libro que escollesen, que podía ser un ensayo sobre, non sei, sobre Karl Marx, ou podía ser unha revista do Interview, ou podía ser calquera cousa, prácticamente calquera cousa. Escollíanse moi do show. E xogábamos con esa poética da improvisación momentánea, pero un pouco traballada en 5 ou 10 minutos antes para dar as personaxes, etc. Eso pola banda do teatro. E o Teatro da Oprimida sempre coincino cos Bardalle, sempre me interesou moito a mestura coa poesía, co movimento, etc. Despois, obviamente, a música. Eu son músico dende pequeno, eu empecé a tocar a gaita antes de ter memoria tamén, o meu pai comprou unha gaita e empecé a tocar, toquei profesionalmente, literalmente, porque eu en 10 anos ou aproximadamente iba a tocar polas aldeas e cobraba, por tanto era profesional. Ainda cos cuartos de base dos meus pais, pero bueno. O caso é que a música para mí sempre foi moi interiorizada sempre coa poesía. Entón, mesturar poesía e música para min era o máis natural. Da gaita chego a pandeireta e, por tanto, esas cantareiras, eses cantares de mulleres pandereteiras, e a partir de aí mesturar xa as coplas da música tradicional coa poesía faiseme do máis natural e máis normal, porque ademais, se hai algo que poesía viva en Galicia, sigue sendo as cantareiras e as pandereteiras. Vamos, esas coplas, para min sigue sendo a tradición poética máis viva que hai agora mesmo, non vou dicir no mundo porque non lo coñezo todo, pero eso con a música. E a primeira intervención onde eu mesturo todo un pouco é nunha presentación na Repichoga na Coruña, onde presento unhas ilustracións unidas con fío vermello, pola típica metáfora do fío vermello, todo que une todo, etc. Cunha espiral tamén, con diferentes poemas, como se fosen cuadros, pero poemas, impresos na Repichoga, e aí convido a participar a artistas, amigas e amigos. Está Silvia Camilo, por exemplo, que participa comigo, e musica un poema, etc. Despois empezo a darlle a música electrónica, compro unha loop station, empezo a fliparme cos loops, e a música electrónica para acompañar os poemas e crear ambientes, despois todo o tema do que decíamos dos trebellos, non? De interactuar co público. Recordo coa axuda da Raquel, a miña compañera, que fabricar uns tomates de tea, que eu lle regalaba ao público para que nos lanzasen cando non lles gustase calquera poema ou calquera verso. E lanzábanos, volvíamos lanzar e tal, ao final desaparecían, a xente quería leválos, bueno. Vou vos pedir perdón, Carlos, que vayamos un pouquinho rápido porque temos menos tempo do que eu quería. Non, se eu por min estaría escuitando, vos vamos. O tempo do tempo. Pero Eu, mesturei ou intentei mesturar porque sempre me interesou, sobre todo a música, pero tamén a parte teatral, esa parte que para min, como decía de vos tamén, é tan obvia que ten que estar para cautivar que ten que estar, vale, nas intervencións. Pois eu creo que necesitei como pedir permiso en algún momento ou sentir que me daban permiso para argallar algo diferente que non fose o libro escrito e a oralidade no momento de recitalo. Teño unha foto guardada nun móvil vello, a que lle teño moitísimo cariño e que ten que ver con esta señor que teño aquí
aquí á miña dereita, que é unha morea de cadeiras engurruñadas unhas por riba de outras, e cheas de posits de cores, e que unha amiga miña que estaba nun obradoiro que daba el dixome: mira, veu un home falarnos de poesía e cando entramos na aula había isto. E dixo, e de que vos falou? E dixo, de poesía. E que tal? Flipante. E foi como dicir, calquera expresión que che faga facer un clic na cabeza é válida para meterche a poesía na cabeza e captar toda a túa atención. A partir de aí foi cando empecé a mesturar algo que teño na casa de sempre, que é a fotografía, non? A fotografía do meu avó. E como eu como fotógrafa son horrible, pois empecé a cortar, pegar, facer collage. Daí veu o colaxearme eu, non? O pegarme cousas na cara, meter cousas na boca, todo o mundo di, Dios mío, que estás facendo? E poñer un pequeno verso, non? Que ten que ver cun doble sentido, cunha figura retórica cada vez, e subilo a redes sociais, onde creo que agora mesmo se está creando un viveiro, non? De experimentación poética moi importante. E grazas a ese permiso que de alguma maneira me dieron esas cadeiras postas en riba de outras que falaba da dureza, non? De como as mulleres temos así de difícil chegar a esa cadeira na que precisamos sentar, creo que esa era a metáfora. Pois, de repente vime como refrendada para facer o que me viñese en gana coa miña propia poesía. E se me quero pegar cousas no corpo, na cara, e chamarlle skin collage ou mouth collage, poñerlle un verso en baixo e que todo teña un sentido, pois, e que axude a facer clic a persoa que o percibe, creo que é válido e que é unha expresión poética na que temos que seguir traballando. Ao final falamos de liberdade, é dicir, de sentir que a poesía non se pon máis límites aos que xa hai na sociedade. É dicir, grazas por esta mención porque me dá pé a mí para recollelo. A ver, ese día foi un obradoiro que din en Pontevedra e claro, sempre chegas aos obradoiros e hai como un momento ritual, o primeiro momento, que a xente senta toda ali como moi seria, moi reverencial, mirando para ti, non? E aquel obradoiro que é o que trataba de escrita, e digo, pois, fixen unha escolma de versos de feminismo galego actual, e digo, pero como visibilizar, en vez de soltar o desarrollo do feminismo e tal, que realmente as mulleres o difícil que tiveron, como se poden sentir incómodas? E digo, e dixenlle a persoa que estaba ali, mira, axúdame a poñer todas as cadeiras patas arriba. E damos a volta e tal, e pasei despois media hora pegando os versos polas patas das cadeiras. Como a xente, cando entrou, sentiuse totalmente desubicada, non? Porque de repente non entendía como iba un obradoiro e non había onde sentar, todo aquilo ali desordenado no medio. E eu creo que é unha metáfora do que é a poesía, que é desordenarnos e rompernos os esquemas do que esperan de nós. E iso é sempre o xogo, non? É buscar como podo, non? A miña primeira experiencia, creo, de transformar a poesía en algo táctil, digámoslo así, foi cos ovos Kinder. Claro, era a época que o meu fillo era pequeno e regalámonos os ovos Kinder, así os domingos e tal. Claro, a mí os envases dos ovos Kinder parecen preciosos, pero son plásticos. Entón digo, vou tirar cada semana un ovo Kinder ao lixo. Entón empecé a guardalos. De repente, claro, despois de 2 ou 3 anos con un fillo larpeiro, pois tiña, non sei, moitísimos ovos Kinder. E digo, como podo usalos para levar a poesía aos centros, non? Sin que sexa a miña poesía, porque a mí, como digo, a veces digo, eu son un vendedor de poesía, así como como se chamaba antes, un viaxante, non? Que vas ofrecendo un catálogo. Entón digo, pois nada, o que pasa, agora xa non tanto, porque sou moi vello, pero collía, recortaba versos de todas as poetas que me gustaban e metía en cada Kindle o verso e un xurus. Entón chegaba aos institutos e ao final regaláballe a cada persoa, a cada alumno ou alumna, un Kindle sorpresa.
Entón, abrían, no? E tiñan que ler os seus versos e comerse os suyos. Eu despois dicía que me devolveran os Kinder, porque claro, o ritmo de produción de Kinder non podía ser o do... Pero quero dicir, é ese momento en que ti faz chip e dis, o que decías ti, voume pegar cousas pola cara, vou facer collage, vou facer, non? Convertir o meu corpo tamén nunha obra artística, por que non? Pois no meu caso foron os ovos Kinder. Eu podía decir que a miña historia co saírme dos libros empezou cos ovos Kinder do meu fillo. E é así, non? E cada día buscar un estímulo e non caer na rutina, non? Na rutina de decir, xa está, agora escribo un libro, espero presentarlo e ata o que ven, non? Senón, sempre buscar... E a mí os obradoiros poéticos valen moito para iso. Para probar cousas que a mellor despois non lego os meus libros, pero que me axudan a entender a poesía ou facer haikus. Pero, por exemplo, se tivera aquí un obradoiro calunado, iría facer haikus por aquí. Non? Pois, ás veces sacarlos da clase, cambiarlos de espacio, estas cousas. Eu creo que iso é o estímulo para seguir adiante, non? E máis agora nestes tempos que botamos tanto de menos contacto físico, a intervención espontánea, as apertas, todo. Precisamente quería falarvos isto, pero como temos moi pouquiño tempo, vou mesturar todas as preguntas nunha. Ia falar deste momento que, aunque sexa moi obvio, pois non podemos obviar, nunca mellor dito. Estamos grabando isto en marzo de 2021, esperemos que para cando vexades as cousas vayan mellor, pero non sabemos. Ben, como sabemos, con todo este contexto pandémico, xa falaba Emma, non? Houve nas redes sociais, eu creo que unha explosión de contidos, mesmo creo que ao principio incluso demasiados, non? Viñémonos moi arriba e me incluo en intentar compartir constantemente todo nas redes sociais, non? De moitos xeitos. Quería preguntarvos un pouquiño como credes que isto afecta ou vai afectar o panorama das intervencións poéticas e xa por facer así un brinde ao sol e que fagades unha hipótese, cal credes que é o futuro da intervención poética na poesía galega? Por onde credes que vai ir? Sí, aquí as preguntas, ollo, A ver, se vos preguntades non pasa nada. Podo empezar eu agora, sí. Podes. Agora... No, quero ser breve, entón, así, porque ahora... A ver, eu creo que o das redes, así por empezar rápido, o das redes, creo que foi algo natural, é dicir, se ti non podes expresarte de outra maneira, pois evidentemente as redes sociais son un método de comunicación rápido e un pouco un medio de combater a soidade. Que sexan superficiais ou non é outro tema, pero tampouco me preocupa a min a superficialidade das redes sociais nese sentido. Quero dicir, se valoramos ese aspecto comunicativo da poesía, eu creo que fronte a esa especie de ilusión canonizadora de que o libro che dá a eternidade, non? Moi ilusa no caso da literatura galega e na poesía máis, creo. Eu creo que tampouco está mal que fagas unha poesía efémera adaptada a eses medios das redes sociais. Eu escribí, por exemplo, Corona Haikus e foi unha experiencia para mí liberadora. Que quizáis eso non teña un valor poético como se os pensase durante meses e escribía un cada día para un pouco ir reflectindo todo o que nos pasaba. Vale, non pasa nada. A mí valeume para... Tive un valor terapéutico, establecí unha comunicación coa xente que me sigue en Instagram e, de feito, publicouse despois en libro, pero non era a miña intención, é dicir, foi algo casual. Entón, eu creo que está ben. A mí gustame que tamén a poesía poda considerarse un obxecto efémero. E non pasa nada, creo que o 99% da poesía que escribimos en libro tamén probablemente se esqueza. Entón, quedará o que quede, non? E a mí gustame esa idea da poesía efémera tamén, non pasa nada. E as redes sociais teñen eso, non? Pasamos dunha cousa a outras, probablemente sexa moi efémero case todo o que escribimos na pandemia, pero foi absolutamente necesario desde un punto de vista da supervivencia casi cultural, non? E emocional da xente. E non sei que máis iba a decir, esquecime, pero da igual. Así que pasa. Ui, para adiante. Vai o futuro. O futuro. Non o futuro iso quere decir, non teño nin idea, son moi mal pito nisso. Pero probablemente será algo que non daremos dito aquí agora. Probablemente algo que nos sorprenda ou volveremos a como as modas na roupa, non? A reciclar cousas baixo outro formato, porque, a fin de contas, a poesía sempre fala do mesmo, das nosas necesidades humanas. Entón, reciclaránse os medios, os métodos, a mellor aparecerán novos formatos que agora non damos imaginado e estará ben, pero non sei, eu sou moi mal pitón.
Non. Eu creo que todo suma. Suma o libro, suma o digital, suma a escolma, suma o vídeo, suma todo. As redes sociais van sumar o que cando se faga esa arqueoloxía, cando volvas o scroll para atrás, que nunca podemos, pois atopar as cousas que queden aí, algunhas chegarán ao formato libro, outras quedarán en modo psicofonía, pero antes tiñamos os muros, aí fora un muro con unha consigna feminista que se esquecín, pero que me pareceu moi potente, e eses vellos muros que seguen pintados, o mellor de hai 10, 12 anos, agora son os nosos muros do Facebook, os nosos perfis de Instagram, e dentro de 10 anos haberá outra tecnoloxía posta ao noso servizo para esa expresión persoal. A poesía non vai morrer nunca, senón que vai evolucionar como nos evolucionemos. Igual que cando bordamos a roupa medra con nós, de alguma maneira, se vai elastizando, non? A nosa pel. Pois a poesía, para min, que é unha segunda pel, vai se elastizando tamén co meu crecemento. Pois supoño que co envellecemento, co paso do tempo, a poesía irá elastizándose e sumíndose co que vai facendo a xente, coas cousas que vayan aparecendo. E creo que é positivo que vayan cambiando todos eses formatos, que nos vayamos lanzando retos, que queramos que morra o Facebook para que viva o TikTok, e que morra o TikTok para que veña o seguinte, porque sempre serán cousas que suben. Eu quero pensar que o mundo non vai acabar, que ás veces me poño así pandémica e digo, mañana nos morremos todos, pero non tanto. Imos seguir e a poesía vai haber unha cápsula do tempo onde vai a estar todos os nosos poemas e para que o leamos os e as marcianas en algún momento. Carlos. Vou empezar pola segunda porque conecto con isto. Lin esta mañá o prólogo linear de Estíbaliz Espinosa a ese obradoiro de traducción de Yolanda Castaño o 2015. Facía o linear e o linear remataba dicindo, era que sempre fala de astronomía, sempre relacionado con a ciencia, a poesía e a ciencia, dicía no futuro as misións espaciais levarán poetas, necesitarán poetas e traductores. Esa é a miña hipótese futurista que comparto con Estíbaliz Espinosa, de que no futuro nas expedicións a outros mundos en búsqueda de outras especies inteligentes necesitará que compartan esa misión tamén poetas. Das redes sociais, eu creo que máis ou menos todas e todos sentimos que era unha montaña rusa. Houve momentos nos que creo que máis ou menos todas necesitamos que estuvesen aí para apoiarnos e para darnos o que sabíamos ou intuíamos que podía levar un tempo para que volvese, que eran os encontros físicos, etc. Segundo nos fomos decatando de que era máis real eso de que iban a tardar en volver, porque eu creo que todos ao principio pensamos, bueno, pois de aquí uns meses volvemos e xa está. Cando nos fomos dando conta que non, necesitámoslo máis, e despois houve un empacho. En ese empacho creo que todos nos sentimos un poquinho máis violentos, non? De decir, estou ata as narices, pero tamén todas volvemos para atrás e dixemos, bueno, estou ata as narices, pero se o facemos ben, isto é un recurso como nunca houve para estarnos conectados. Entón, tirar pedras contra as redes porque sí, a mí parece un absurdo. Como todo, é unha ferramenta, se a utilizamos para estarnos conectadas e para querernos, ben. Se a utilizamos para odiarnos, pois outra arma de destrucción masiva, como tantas outras tecnolóxicas. Pois non temos tempo para máis, eu seguiría falando con vos por horas e horas, pero por agora, temos que dicir, até logo. Así que moitísimas grazas, Carlos Daira, moitísimas grazas, Emma Pedreira, moitísimas grazas, Carlos Negro, e dende esta mesa redonda na que temos clarísimo que malia estar en pandemia, a poesía non vai morrer, moitas grazas a todas por darnos. Grazas a ti.